Neste tutorial imos ver a liquidación relativa ao exercicio 12, que é unha persoa que ten actividades económicas, pero por módulos, estimación obxectiva. Vale, xa temos os datos metidos, xa sabemos como se meten porque xa o fixemos en exercicios anteriores, entón únicamente agora o que imos ver é como introducir os datos relativos as súas actividades económicas. Unha matización que hai que facer, que xa fixemos no exercicio anterior, no 10, que sería que aquí estamos facendo únicamente o apartado B, é dicir, a autoliquidación anual. Non vamos a facer o apartado A, que serían os pagos fraccionados. Unha vez máis, os pagos fraccionados sería coller os datos que tedes na solución do exercicio e poñelos no PDF correspondente. Isto é o apartado B, que é a liquidación anual. Ben, entón, como sempre, imos a apartados da declaración, datos económicos e rendementos por actividades económicas, e neste caso resto de actividades económicas en estimación obxectiva, en módulos, pero non é agrícola, gandeira ou forestal, por tanto, resto de actividades económicos. En primeiro lugar, o que temos que poñer é o grupo epígrafe que está no IAE. Entón, damos o lápiz que temos aquí para introducir ese dato no exercicio dinos que é o 672.1. Ben, podemos buscalo. E unha vez que temos seleccionado, aceptamos. Ben, unha vez que metemos o dato do epígrafe, a aplicación fainos unha serie de preguntas para ver se ten que aplicar ou non determinadas reduccións. Entón, temos que meter os datos correspondentes. En concreto, os datos que nos piden para ver se pode aplicar ou non esas reduccións, pois é o ano de inicio, que neste caso sería o 2023, porque nos din que se inicia o ano anterior á liquidación que nos estamos facendo, que son os datos do 2024. Non aumentamos o número de persoas asalariadas. Temos que poñer que sí, porque nos pregunta, exerce actividade nun só local ou sen el? Nun só local, polo tanto, é que sí, non temos ningún vehículo afecto, e tamén temos que indicar en que municipio se exerce actividade, se é ata 2.000 habitantes, entre 2.000 e 5.000 ou máis de 5.000. Neste caso sería o apartado 3. Vale, aquí abaixo, se tivésemos retencións, habría que poñelos, e hai unha nota similar a que vimos na liquidación coa estimación directa simplificada ou normal, que os pagamentos fraccionados van nun sitio distinto a onde van as retencións. Bon, máis adiante xa veremos onde se pon, que xa o vimos nese exercicio 10, onde irían estes pagos fraccionados. Aceptamos. Unha vez que na aplicación metemos a clasificación de OIAE, xa directamente a propia aplicación ponme os módulos que eu teño asociados a ese epígrafe. Entón, o que teño que ir metendo agora é o número de unidades para cada un destes módulos. Entón, empezamos co personal asalariado. O personal asalariado, como se vos di nas solucións do exercicio, contase por horas, é dicir, non hai que poñer aquí 1,5, senón que hai que poñer un número de horas, vale? Por defecto, o dato que ten como horas anuais vixadas no convenio son 1.800, e no convenio noso desta actividade pode ser distinto, habería que cambiálo, de acordo? Nos imos deixalo como que é 1.800, polo tanto, como sabemos que ten un traballador a tempo completo, un traballador que foi en total da xornada anual a metade, serían 2.700 horas. Desta maneira, apareceríanos a unidade media que ten. Para o personal non asalariado, pois sería algo similar, vale? Introducimos as 1.800 horas, vale? Temos para autónomos colaboradores, a cónxuxe, os fillos menores, bueno, neste caso solamente é a titular, polo tanto, dámoslle e xa nos pon unha unidade. Con respecto á potencia eléctrica, aquí dinos que temos 10 kilovatios. Bueno, pregúntanos o número de día, pero se non poñemos nada, por defecto colle o número de días que ten o ano, 2024 foron 366, co cal xa me collería aquí as 10 unidades de potencia eléctrica. Con respecto ás mesas, temos que poñer a capacidade e o número de mesas. Entón, dinos no enunciado que ten 3 mesas para 4 persoas, é dicir, 4 persoas
3 mesas e outras 3 para 2 persoas. 2 persoas, 3. Entón, aceptamos e teríamos ese dato de 4,5. Vale, non ten máquinas tipo A e máquinas tipo B, polo tanto non temos que poñer absolutamente ningún tipo de dato. Como vemos, a aplicación calculase directamente a minoración por incentivo ao emprego e o que sí que teríamos que meternos sería a reducción pola amortización, neste apartado minoración por incentivos ao investimento. Introducimos entón o dato da amortización, da minoración por incentivos ao investimento. Vemos que a aplicación tamén calcula o índice corrector directamente, sen ter que poñernos nada, índice corrector para empresas de pequena dimensión e o índice corrector por inicio de nova actividade, e o único que nos faltaría por meter sería os pagos trimestrais, de maneira similar a como fixemos na estimación directa simplificada e normal. Buscamos a cela de maneira similar a como fixemos no exercicio 10, na 604, pagamentos fraccionados ingresados, actividades económicas, e introducimos a cantidade, 1983,18, e xa teríamos todos os datos metidos. Como sempre, se queremos ver o resumo da nosa liquidación, simplemente teríamos que darlle a resumo e, bueno, quitaríamos a liquidación dunha contribuinte que ten actividades económicas en módulos, en estimación obxectiva.